Levo 200 anos morto e 250 anos esquecido. Porque para subir do máis baixo ao máis alto, a miña vida foi un continuo esquecemento. Solo podo volver á vida se alguén me pensa ou me soña. De que vale que as miñas cintas repousen nun mausoleo de ilustres, se ninguén saben quen son e onde cheguei nacido de onde nacín? Bougainville e Cook non están nun panteón, pero seguen vivos na memoria. A memoria é o que mantén vivo o que xa non é. Todo remata co esquecemento. Oh.